Ben, foi unha encomenda feita por Edicións Xerais, unha vez se soubo que este ano había de ser Carballo Calero por fin o homenaxeado polo Día das Letras Galegas. Aínda que xa no ano anterior se me avisara porque que había sospeita de que Carballo Calero por fin pues sería pues, homenaxeado. E o caso é que, claro, eu xa partía previamente cunha certa vantaxe porque teño feito varios estudos, traballos, artigos para revistas, xornais, unha historia dos ferroláns na historia da literatura galega, onde se aborda ademais tamén a vida e obra de Ricardo Carballo Calero. Mesmo gañei o premio de narrativa Ricardo Carballo Calero en tres ocasións. Ben, Carballo Calero en realidade é un home do seu tempo. Filosóficamente traballou absolutamente todo no mundo da cultura e das letras, porque é un home do Seminario de Estudos Galegos, el afíliase no ano 27, e realmente, claro, os homes desta xeración, que son herdeiros, ao fin e ao cabo, da xeración Nós, das Irmandades da Fala, intentaban facer unha construcción nacional de Galiza que estaba moitas cousas por facer, non? Entón, de feito, el métese, por un lado, a creación literaria e aborda o absolutamente todo, a poesía, o teatro, a narrativa, o ensaio, pero logo tamén se mete ao campo do que é o estudo da literatura, a crítica literaria, os estudos filolóxicos e lingüísticos, é un enormísimo orador, é un interesantísimo e importantísimo profesor tanto universitario como de bacharelato. Entón, en realidade, foi un home dun enormísimo compromiso patriótico, sen ningún xénero de dúbidas, non? Tiña unha vocación, por tanto, de servizo ao pobo, non? E de feito é moi importante, por exemplo, no que dixen da súa faceta de orador, que no ano 1919, sendo el moi noviño, chega a facer unha conferencia no Centro Obreiro de Cultura de Ferrol, titulado En torno a las ideas comunistas de Platón, porque el fora estudante de Dereito, pero nunca chega a exercer de abogacía, porque non lle interesou demasiado, pero en realidade, pois claro, chegou mesmo a abordar tamén ese outro tipo de facetas, ou ser afiliado no ano 31 do Partido Galeguista e mesmo participar na FUE, no? Nos xoves universitarios. É un abandeirado claro da lingua galega e da literatura galega, a partir sobre todo do ano 31, 32, máis ou menos, da cabalo destes 2 anos. No ano 31, de feito, publica o seu primeiro poemario, que é Vieiros, e no ano 32 aínda publica o seu segundo poemario en español, que é La soledad confusa, e antes, no ano 28, publicara Trinitarias, aínda que houbo un pequeno momento tamén, un intervalo, cando foi que estivo prisioneiro en Xaén, en que tamén chegou a escribir en español, pero era por motivos simplemente de pura represión e de vigilancia, pois porque non podía escribir noutra cosa que non fose en español. Entón, digamos que a súa militancia xa tiña moi clara entre o ano 31 e o ano 32, e realmente por tanto, o seu compromiso de aí en adiante foi perfectamente claro e nítido e sobre todo nese proceso constructivo ou reconstructivo, se queremos, de darlle esa dimensión de carácter internacional á lingua e intentar conseguir que ese romance ibérico occidental que fai parte dese tronco común que é o galego-portugués, pois era o camiño a seguir como en realidade foi históricamente. E logo, sobre todo, que inclusive tivo mestres xa de moi pequenos como Nicolás García Pereira, un antigo profesor seu aquí en Ferrol que chegou a escribir, digamos, nunha normativa máis ou menos próxima do portugués naquel momento. Realmente este é un momento moi interesante porque precisamente o feito de serlle por fin recoñecido o Día das Letras parece. que repentinamente abriu os ollos a moita xente. De maneira súpeta, a xente acaba de descubrir que temos unha realidade enormísima, unha dimensión internacional enormísima e a necesidade tal vez de ir encamiñando tal vez o noso rumbo a través de outro tipo de observancia, digamos, tanto non simplemente da normativa, que case é unha cuestión de tipo menor, que podíamos ir encamiñados cara mesmo un binormativismo, non? Queirase tal e como temos na actualidade xa o que existe, ou logo por outro lado, pois un achegamento máis ao portugués, se poderían convivir perfectamente as dúas realidades, pero sí tamén inclusive que hai en termos económicos unha realidade do outro lado do Miño e moito máis alá interesantísima e importantísima. Eu creo que mesmo os nosos dirixentes están caendo na conta de que é máis importante do que creen.